traballo de redeira é reparar e confeccionar redes de pesca. Levo 34, 35 anos, toda unha vida laboral. No traballo de redeira, se te quedas é porque che gusta. É bastante complicado, porque tens que aprender. Traballamos a intemperie, a veces cuadrache a chuvia, cuadrache cando hai calor, calor. O traballo de redeira é un traballo moi importante. Pode haber un barco maravilloso, un patrón estupendo. Pero como non hai unha redeira, penso que valdría de pouco. A redeira é unha parte esencial de todo o grupo. Non conozco homens que fagan este traballo. Anduvemos un pasiño, pero creo que ainda queda unha boa andaina.